ser un simple experimento artístico. Pero aunque mereciese ser traducida a todas las lenguas del mundo, jamás dejaría de ser una obra de arte gallego, porque está hecha con zumo de tierra y miel de tradición gallega. Ola, moi boas a todos e a todas e benvidos ao Estrelados na Estratosfera, o programa para todos os abollados como nós. Volvemos a falar dentro do espacio a través das ondas de Quack FM, a través do seu repetidor no Monte da Zapateira, e aquí ao outro lado do vidro, como sempre, está o biólogo desta viaxe sin fin, Iván Pensado. Moi boas, Vítor. O que falou hasta ahora, como dixen, foi o filólogo desta viaxe, Vítor Fernández. Outro programa ao modo clásico no que estamos os dous soliños. Nadie nos quere. Nunca nos queda. Pero hoxe, hoxe falamos de algo que ainda a día de hoxe, pues carece de protagonismo, que está moi longe no tempo, a verdad, hai algúns que ni siquiera sabíamos de isto, ou si sabíamos, non sabíamos moi ben de que iba o tema, pero vamos a contar algo da historia de Galicia, de toda Galicia, e tamén da nosa zona en concreto, en momentos críticos de historia. Exactamente, porque que é máis crítico que unha guerra mundial, sobre todo hoxe en día que estamos casi ao borde dun ano. Que va. Eu creo que moi poucas cousas. E diredes vos, pero se Galicia non participou directamente nela. Bueno, pois evidentemente non, pero a verdade é que unha parte de Galicia estaba moi presente nos campos de batalla e de algún modo o noso territorio tamén foi un punto de conflictos. Tal cual, porque a Costa da Morte é un lugar de tránsito inevitable para o Atlántico, como sabemos todos, como xa se falou aquí en algún momento co tema dos naufragios, e tamén porque hai un mineral como o wolframio que foi clave para o desarrollo da contienda. E deso mismo, pois imos falar, do wolframio, o ouro negro esencial para os nazis e a súa explotación en Galicia. Vamos dándolle. Bueno, pois a todos os nosos ointes recordarvos, somos Estrelados na Estratosfera, estamos na 103.4 en Quack FM e tamén nos podes encontrar despois deste directo na app de Quack FM, no seu radioco e tamén en YouTube e Spotify e en iVoox, por supuesto. E as nosas redes sociales, Instagram e TikTok. Desinstalei en iVoox. Nadie nos escoita, pero bueno, seguirei subindo cousas para esa única persona que nos escoita por iVoox. Gracias. Gracias. Bueno, Víctor, un tema histórico máis non poder? E ao mesmo tempo non, porque como dixestes ti, estamos aí estamos aí mal, Pero bueno, ahora xa o wolframio xa non importa tanto, pero naquele momento era, bueno, moi importante e desencadenou moitísimas cousas aquí. O feito de facer este programa tamén provocou que miráramos cousas e descubriramos cousas da nosa zona que non tiñamos nin puñetera idea. Descubrimos que hai cousas que, polo que se ve, por moito tempo que pasa, siguen igual. Sí. Porque en B todo... bueno, despois, isto é unha spoiler. Parte, explícanos ti, porque que creo que mirastes moitas cousas que eu non puiden chegar a tanto, sobre todo na nosa zona. Non é que mirara, fedellén en internet encontrei cousas raras. Random, así, que ese libro que che pasei, descubrimos un libro sobre arquitectura na Costa da Morte, concretamente na zona de Camariñas, con casas e cousas así
con plantas. Ir buscar unha cousa e encontrar Sí, cousas. pero foi increíble. Bueno, entonces vamos a empezar siempre polo principio, ¿no? Antes de empezar con toda a historia e todo o que desencadenou aquí a extracción do wolframio, vamos a empezar a explicar que é o wolframio, vale? Sí, porque a maioría da xente supoño que só lo sabe como a min o de No Simpson, que, por cierto, o wolframio tamén se lle chama tungsteno. Que Hai como vos millennials buena referencia. entonces de necesito tungsteno para vivir. Tungsteno. Eso, recordar para todos que non sepan que hai un capítulo no que o Bart vai a unha tienda, creo que era. Sí. E había unha chave Allen Sí. que parecía unha mascota, ¿no? Supostamente. Claro, e dille, que buen disfraz. E dille, no es un disfraz, me encontraron en un meteorito. Necesito tungsteno para vivir tungsteno. Bueno, pois o tungsteno é o wolframio, que ven sendo o mismo, pois, bueno, é un metal, non? É un elemento químico metálico que está na tabla periódica. O seu símbolo é W, de wolframio. Ten un número atómico 74. É un metal gris plateado moi duro e denso, vale? Por que se lle chamou wolframio? Pois porque o nombre ven do español, ainda que parece mentira, o sea, o nombre ven do alemán, pero son dous españoles o que descubren que era Fausto De ascendencia francesa. e que bebían en País Vasco, en Euskadi, en Guipúzcoa foi descoberto. Eran Fausto e Juan José Lúllar, e claro, fixeron unha serie de experimentos con ácidos e tal, e bueno, é un pouco extraño, non? Pero basicamente dicían que era como que o que producía era como se fora a baba dun lobo que non sei canto, non? Entonces acaban chamándole Wolf, non? De Wolfram, baba de lobo ou algo así. Foise un pouco a olla. En cambio, en outros países, así máis anglosajóns, tomaron o nombre de tungsteno, que ven do sueco tungsten, que é piedra pesada, punto. Como era tan denso, ¿no? Pois piedra pesada, a tomar por saco. Entonces, que fai tan especial o wolfram? O tema é que ten o punto de fusión máis alto de todos os metales, 3422 grados centígrados, mantén a súa resistencia a temperaturas extremas e conduce moi ben a electricidade. É moi resistente ao desgaste, ¿no? Entonces, claro, con todas estas propiedades, facíano moi goloso, ¿no? Para algunhas cousiñas. Para que cousiñas? Antes de decir para que cousiñas, quere decir que a estrutura estas propiedades veñen porque a estrutura do átomo do wolfram ten 74 protóns facendo, bueno, a carga positiva, non? do átomo, 110 neutróns e 74 electróns ao redor do núcleo. E se queredes empolvar o tema dos orbitales, dos electróns e todo eso, aí da ESO, se queres recordalo, desempolvado aí. Pero bueno, os electróns externos, que é o 5D4 e o 6S2, son os responsables dos enlaces covalentes que se fan entre os átomos, tan fuertes, non? É o que dan a súa dureza e o seu punto de fusión tan alto que explicamos antes e todo isto, non? Entonces, con estas propiedades son moi golosos, hoxe en día úsanse para os filamentos de bombillas, das clásicas de toda a vida, porque é tan resiste tanto, non? Herramientas de corte, electrodos de soldadura, componentes electrónicos e componentes militares. En aquel momento da Segunda Guerra Mundial era moi importante porque facíanse os blindajes dos proyectiles e os blindajes de algúns tanques tamén, non? Isto era moi importante, sobre todo para os nazis. Era moi usado pola Alemania nazi, máis que incluso polos aliados, non? Entonces, poñéndonos un pouco en contexto, durante a Segunda Guerra Mundial, España, aínda que oficialmente era neutral, non? Supuestamente neutral. No, a palabra que utilizou Franco foi no beligerante. Vale, non neutral, non beligerante. Exacto. É importante. Claro, porque evidentemente estaban ideológicamente conectados, ¿no? Co bando fascista, tanto os nazis como... E obviamente o resto de Europa sabía, non eran tontos. Entonces, aínda que era no beligerante, como dixo Víctor, desempeñaba un papel moi importante na geopolítica gracias á existencia do mineral. Por qué? Porque España tiña bastante wolframio e sobre todo na zona de Galicia.
era Galicia e a zona máis cercana de Castela e León, evidentemente o Bierzo e tal, e parte de arriba de Extremadura, O antigo reino. o antigo reino de Galicia. Sí. Entón, tiña moitas vetas do Wolfram e, gracias ás propiedades que expliquei antes, converteuse nun produto moi cotizado, tanto para os nazis como despois para os aliados, non porque os usaran, sino porque simplemente o que pretendían era que non o usaran os nazis. Claro, porque aquí además hai unha cousa que é que os nazis hasta cierto momento, concretamente hasta que se meteron con Tito Stalin, compraban a China a través de Rusia. Pero claro, cando se puxeron cos rusos, viron que esa zona estaba cortada. Os japoneses collíano en Corea, tamén o collían en China a veces, pero pasaron a coller en Corea, que en ese momento era unha colonia deles, Sí. por así decirlo. Sí. Entonces, claro, os alemáns víronse un pouquiño acorralados e dixeron, onde hai wolframio? En Galicia. Tivo que facer un apunte aquí, porque, claro, aquí en España, na zona de Galicia hai moitísimo wolframio, pero a nivel mundial, se formos a comparativa mundial, China é unha pasada, o sea, de calle, non sei cantas toneladas pode ter nas súas, pero vamos, de calle é Tamén o que máis wolframio ten do mundo, vamos. ten unha extensión tamén Considerable, sí, considerable. evidentemente. China grande, digamos. China grandiñas. Entonces, que pasaba? Esta lucha, ¿no?, polo control condicionou muitísimo a economía española e, sobre todo, a gallega, evidentemente, neses anos. Evidentemente. E generou tensións diplomáticas, contrabando, enriquecimentos de personas concretas, non? Sobre todo os que políticos, dejamos... Vouche corregir outra palabra, porque justo que li un artículo que dicía non é contrabando, é mercado negro. Mercado negro directamente, claro. Porque o que dicía é que pode a priori parecer o mismo, pero o contrabando establecese en un libre mercado, bueno, pues, ou hai, perdón, un libre mercado, non, nunha zona na que hai uns controles X e que se establecen ao largo de toda a súa historia, quero decir, pues, o contrabando, por exemplo, podría ser dos narcóticos. Claro. Porque somos de Camariñas e temos que dicir isto, non? Por exemplo, os narcóticos teñen contrabando porque hai unhas leis que se aplican sobre eles e que non deixan vendelos. O mercado negro surge cando hai unhas restriccións durante unha época moi concreta. Durante o principio, o primer franquismo, bueno, pues había cartillas de racionamiento, había unha escasez moi grande, e aí é onde surge o mercado negro, porque é simplemente, pois, o mellor unha década. Claro. E ademais, digamos que era unha mercancía legal, non? Claro. Non era como además, intentase suplir necesidades, porque moitas veces o mercado negro pois trae pan, por exemplo. O sea, sí, un intercambio aí por bienes que necesitan. Que además, históricamente, entre Portugal e Galicia, o mercado negro, que bueno, si leestes Fariña, por exemplo, que sei que ti leestes, Eulino, sí. O mercado negro existía desde finales do siglo XIX. Sí, sí. Quero decir, Igual dije que existía, ¿no? que va, non creo. Toallas ahora, sabes, así. Bueno, si queres, como tamén fixestes ese traballo de búsqueda, despois falamos máis sobre o impacto social que tuvo o mercado e todo isto. Eso sin duda, eso. Quería, antes de empezar ese tema, que é o máis interesante desta parte, é o que máis nos interesa a nós, non? Quería poñer un pouco en contexto onde estaban as minas máis importantes, non? Digamos. Sí. Entonces, as minas de Wolfram máis importantes eran as de Ourense, Bergantiños e Valdeorras, non? Entonces, as minas máis importantes, recordemos, era a de aquí na Coruña era a de San Fins, en Louzame, creo que era, non? San Fins, en Lousame, perdón, non Louzame. Lousame, a de Fontao de Pontevedra, en Vila de Cruces, e a de Casaio, na comarca de Valdeorras de Ourense. Esas eran as minas máis importantes. Sí. Despois, evidentemente, había moitas minas máis pequenas, que non eran explotacións grandes cunha concesión dunha empresa, digamos. A veces eran, pues, mínimas, non eran de empresas, sino que eran de concesionarias pequenas, ou a veces directamente había filóns pequeniños
era a xente que iba aí e intentaba aproveitar o tema, non? Tamén quería, antes de impoñernos co tema do impacto que tuveron as minas, facer un pouco de contexto histórico, además da guerra que existía nese momento, a guerra da que viñamos os españoles, non? Sí. Como estaba a xente en España nese momento. Recordemos, despois da Guerra Civil, pois mentras Franco e os seus colegas estaban como querían, non? Facendo o que querían. Bueno, pasinche onte un bombazo que sentiu cerca Franco que ao mellor dixo, uf. Pero digamos que tiñan a vida fácil, Sí. tiñan o poder Sí. tiñan todo o que querían. Mentres eles estaban así, a vida cotidiana en España nos anos 40, ou principio dos 40, non? Estaba determinada por sobrevivir, basicamente. Sí. Máis ou menos sufrían largas colas de inverno para obtener alimentos, moitas veces as cartillas de racionamiento, acordámonos, Sí. si estudiamos historia en bachiller. Sí, que además que é algo que suena un pouquiño de unha época, máis ben de outros Sí, lugares, de outros anos. non, máis de outros lugares, non? Sí. Como que a xente sonará en plan do comunismo ou Sí, cosas sí. así. Pero bueno, as cartillas de razoamento aparecen porque obviamente si destrozas por completo un territorio un país, non? a base de guerra, pois despois obviamente pois non hai unha produción de alimentos que sea estable. Sí, pois, matas parte da población, creo que sí. exacto. Entón o que tens que facer é dicir, vale, pois canto teño para dar de comer? Teño tanto. Entón racionalo para que chegue a maioría da xente. Non é que sea algo, digamos, o negativo ben antes, isto é un paliativo do problema que creastes. Efectivamente. O mítico que nos contaron os nosos abuelos algunha vez, roupas remendadas, Sí, bueno, cepillos de dentes de segunda man, cousas así. a ver. Vale. E despois dietas, como xa falamos, a xente non comía o suficiente, nin comía o que debería. Con esas condicións, a tuberculosis fixo unha lacra. Aquí se enfermou de tuberculosis, por certo. E estas miserias convertían que para algunhas mulleres, por exemplo, a prostitución fora unha profesión máis, porque que non había outras profesións disponibles a veces. Sí. Falamos dos whisky clubs. Dos whisky clubs. Entonces, no que respecta a Galicia, en estas condicións, como falamos, as minas, bueno, empezaron a haber minas de wolframio, non? Por esa demanda dos alemáns, moitas veces eran empresas alemanas, como a mina que había en Casallo, en la comarca de Valdeorras de Ourense. Outras eran españolas, entre comillas, non? Digamos, pero realmente eran manejadas no fondo por empresas alemanas nazis. Por empresas alemanas e tamén por empresas inglesas despois surgirían. Pero que é que no seu momento foi un dato que me gustou moito, que en Galicia chegou a haber 4 redes de espionaje de forma simultánea, traballando de forma operativa ben. Exacto. Que eran, unha era española, obviamente Franco tiña os seus espías. Evidentemente. Outra era alemana, obviamente, con sede en Vigo, que, bueno, houve bastante foi importante durante e despois da guerra. Falaremos tamén, se queres, un pouquiño. Sí, sí. Despois a americana, a estadounidense e a inglesa, que basicamente chegou tarde a festa, os ingleses máis os estadounidenses, pero, bueno, empezaron fuerte e conseguiron facerse un pouquiño co dominio de tal. E o que fixeron foi eso, pois, facer empresas pantalla, moitas veces, ou crear empresas estatales directamente. Exactamente. Para controlar a produción de wolframio bueno, de algún modo, pois, os alemáns para facer as súas cousas, os ingleses para aumentar os precios, entorpecer, digamos, de algún modo tal. E Franco, mientras tanto, frotaba as mans, porque, claro, a maior produción, maiores ventas, e a maiores ventas, maiores impuestos. Exactamente. Claro, había unha lucha, unha pugna, non? Os alemáns interesáballe sacar
como dixemos, o wolframio para facer as súas cousas, os seus blindajes e tal, e moitas veces os aliados, sobre todo Gran Bretaña, non? Como dixestes, UK, ni siquiera usaba para nada o wolframio, pero simplemente adquiríao como unha estrategia de guerra, non? Para que os seus rivales non o tuveran o que necesitaban. É que os ingleses o que vían era que invertían cartos en wolframio e eso aforraba víctimas no seu bando. Sí. Porque, por exemplo, no norte de África sufriron derrotas bastante fuertes frente a Rommel, temido Rommel. O zorro del desierto, non? Efectivamente. Era porque precisamente os seus tanques non aguantaban as balas alemanas. Exactamente. Entón había unha ventaja táctica que era imposible de... Balas seguramente recobertas por wolframio. Claro. E despois, a contra, os ingleses non tiñan balas recobertas de wolframio e os tanques alemáns estaban recobertos de wolframio. Exactamente. Entón era unha desventaja tremenda que costaba vidas, obviamente. Entón os ingleses fixaron eso, entraron aquí, subiron os precios, porque, como dixo, chegaron tarde a festa, entón pues, tuveron que pagar máis, tuveron que introducirse dunha maneira máis rápida, digamos. Sí. Claro, a xente empezou a ver que vender os ingleses era mellor. Además, isto, digamos que vai retroalimentase, non? De algún modo, que os ingleses ao comprar máis desabastecen os alemáns, pero ao mesmo tempo os alemáns iban perdendo cada vez máis a guerra. Entón, o franquismo e a xente de aquí cada vez iba interesando acercarse máis aos ingleses para que non os papen. Exactamente. Que aí é cando dixen hai un momento que Franco viu unha bomba que, bueno, cando estaba veraneando aquí en Sada, aquí ao lado, tuvo unha reunión con un diplomático inglés para facerlle ver o que podía pasar se resistía. Isto xa foi ao final da contienda, cando os alemáns... 45, non? Por aí. No 40, finales do 43, principios do 44. Bueno, o que fixeron foi mandar un bombazo sin carga e deixaron llover. E claro, polo que sabemos, a Paco non lle gustou moito, viu que ao mellor, pois, alejarse dos alemáns era unha boa idea. Era unha boa idea, efectivamente. Pois, entonces, retomando, estábamos falando das empresas, bueno, da idiosincrasia das empresas que explotaban as minas, non? A gran maioría, como dixen, eran ou alemanas. A máis importante era Sofindus na mina de Casallo en Valdeorras en Ourense, e despois había empresas españolas pero con clara influencia alemana, non? Básicamente, que eran, por exemplo, Industrias Gallegas era unha, creo, e a outra chamábase Estudios e Explotaciones Mineras Santa Tecla, que foi a que explotou, por exemplo, Monteneme en Carballo, que era unha mina máis pequena de wolframio, pero que tamén os que ides todos aí a posturear. Sí que tuveron un problemazo hai uns anos, porque houve unhas filtracións e iba a ríos dos que se collía a xente. Pois, todos que ides a posturear a sacar fotitos ca agua verde azulada, que sepades que eso era unha mina de wolframio, vale? Desa época. E non bebades desa agua. E non bebades desa agua. E despois o que contaba antes, había concesións pequeniñas e empresas moi pequeniñas que explotaban filóns, xusto un filonsiño que había por aí por un contrato, arrendamientos, ou directamente xente que iba aí, que vía un filón e decía, la veña. Claro, porque... Estamos falando de épocas de moita fame, vale? Entón a xente viu eso unha oportunidade para comer, basicamente. É máis que para comer, porque había un señor aí vin un programa que fixo Iker Jiménez, sí. Facherío aquí. Estamos hoxe... Antes de ser facha? Bueno, en ese momento xa o mellor coxeaba un pouquinho xa. No, pero había un señor que falaba desa época, que viviu esa época, tuvera unha pequena mina el, a frase que dixo foi: pasamos de non ter de comer a directamente tirarlle os chorizos aos cans. Exactamente. Foi un impacto social moi grande. Recordemos, nesa Galicia da posguerra civil, de fame, todo eso, a minería do wolframio, esa lucha, ¿no?, dos aliados cos alemáns na compra do wolframio supuxo un impacto brutal, porque os precios que se alcanzaron foron astronómicos, digamos.
pasou de ser directamente un mineral marginal que nunca se explotara ali a alcanzar precios equiparables ao ouro. De aí que fora o ouro negro nazi. O ouro negro nazi, por eso mismo. O que pasa que o enriquecimento así tan súbito foi moi desigual, non? Ese é o problema. Porque os que se facían de ouro moitas veces eran intermediarios, empresarios, algún contrabandista, que amosaban fortunas, pero a maioría da población só lle chegaban as migajas, non? Chegáballe os restos do que facían estos. Eran os labón máis baixo, digamos. Claro, aquí hai tamén, poñer un poquinho de contexto en tema de que cada tonelada que se sacaba de wolframio se exportaba de forma legal, hai que poñer aquí en A. Dijamos o wolframio en A. Cobraba 100.000 pesetas a tonelada o gobierno franquista. 100.000 pesetas daquela época, que é unha locura. Entonces isto favorece a todos, non? Os alemáns necesitan o wolframio, a xente necesita comer e, polo tanto, as explotacións dalles de comer, como diste, de formas non equitativas, sino que, obviamente, a xente, por exemplo, os terratenientes, aqueles que poseían as terras nas que se sacaba, sacaron máis tajada e tuveron crecimiento non só económico, sino tamén a nivel político, en moitos casos. Despois estaría, o franquismo ganando esas 100.000 pesetas por tonelada, repito, os nazis construindo a súa estal e os ingleses intentando paliar as súas víctimas. Entón, beneficia a todos. Por eso mismo, de algún modo, ese non beligerante de Franco era como visto mal polo resto das potencias europeas, claro. Pero ao mesmo tempo non se lle podía dicir nada porque había cousas máis importantes en ese momento, claro. que tratar. Non estaban para esas hostias. Exacto. E ao mesmo tempo crea unha situación na que hai unha urgencia por sacar o wolframio e ao mesmo tempo sacalo a eses países, a Inglaterra, máis a Alemania, sin que se entere Franco. Claro. E iso crea o que chamaremos o extraperlo, non? O mercado negro. O mal chamado contrabando, non? Exacto. E aí é onde seguramente sí que se pudo beneficiar moito máis o pueblo pequeno. Sí. Digamos, a xente normal, porque de algún modo ibas o que falamos, non? Pequenas excavacións collían, falaban con algún general ou con alguén que pudera movelo e ganaban máis cartos. Chegouse a dicir que a xente podía jubilarse con un ano de traballo desto. Claro. No seu momento. E además aquí hai un elemento máis, que é que o franquismo beneficiaballe moitísimo que os alemáns dependeran del, porque non sei se vos acordades, en algún momento hai un cuadro famoso así dun tal Picasso que fixo Guernica, que os alemáns apoyaron a Franco no seu momento, non só con cartos, sino tamén con tropas, con munición, con de todo. Entonces, España, hai unha leyenda que é que a Segunda República mandou todo o seu ouro a Rusia, non é un mito, en realidad mandouno todo. O ouro de Rusia. Mandouno todo menos un lingote. Dixeron que cando entraron no banco había un lingote. Entonces, que pasa? Alemania ahora necesita a deuda, sobre todo estaba contraída con Alemania, e ahora Alemania necesitaba de Franco, de España. Entonces o que fixaron foi, vale, mientras tiña liquidez, foronlle roubando a liquidez, e cando no, o que fixaron foi directamente, bueno, pois danos ouro, e xa está. Que era o que tiñan, vamos. E o que fixaron os alemáns foi meter o ouro en trens, e o tren simplemente cambiaba a cabeza, deixaba o bajón de ouro, e collía o de wolframio e marchaba. Eso hasta que Francia deixou de ser territorio alemán nese momento, e aí foi cando se empuxo un pouquiño Inglaterra, deixou de tal, e por iso tamén tan importante a costa de Galicia, porque sobre todo ao final da guerra deronse batallas navales nas que a mellor sona de algún ointe, nas que pereseron submarinos alemáns, sobre todo. Navales e aéreas.
O sea, Exacto, sí. a veces Exacto. Había de todo. había de todo un pouco. Era por eso, porque en Francia xa non se podía pasar, entonces o que necesitaban era pasalo por outro sitio. Exactamente. E xa despois da guerra, bueno, os alemáns pasarían tamén seres humanos por aí. Concretamente, bueno, o mito é Argentina, pero a outros sitios tamén. Que en a Costa da Morte sempre tamén hai, bueno, mito, hai historias, parece mito, pero hai historias de pilotos alemáns pola Costa da Morte porque se lles jodera o avión ou movidas así. Sí. E hai historias... Ou que salían perseguidos de combates cos aliados, non? Sí. E hai historias de barcos alemáns ou submarinos alemáns que, bueno, sobre todo barcos. Un torpedeados. Claro, que encallan ou que sea. Ou que foron torpedeados, ou que huían de submarinos. Sí, e a xente rescatando as persoas e despois, bueno, pues, levándoos a Ferrol e despois repatriándoos a Alemania. Hubo fillos de alemáns por aí. Sí. A ver, hai moito ruido. Non me quemes. Bueno, pois estamos falando do impacto social, non? Das minas en todo isto. Do impacto social, impacto paisajístico, porque as minas que se facían naquela época eran directamente, moitas veces, a gran maioría, de cielo abierto directamente, abrían, excavaban para baixo, e despois tamén hubo, imaginemos, dentro do rudimentario que era esa época, o que se facía despois co material extraído era trituralo, non? Para quitar a pedra normal do wolframio, que era moitísimo máis dura e máis resistente, e despois facer lavados, non, con álcalis e ácidos para descompoñer e obter o wolframio puro, non? Que era máis resistente. Claro, imaginamos naquela época a xente que traballara aí, pois as medidas de protección serían mínimas, non? Digamos. A maneira mellor de explicarlo, supoño que vistedes algunha vez os vídeos estes de Instagram dos indios nas fábricas. Pois máis ou menos sería así. Pois supoño que sería así. A mortalidade, pois supoño, a ver, non temos cifras porque o problema desto é que, como repito, había moitísimo extraperlo, había moitísima mercado negro, había extraccións. Quero dicir, fálase de que na época os nenos iban pola noite a buscar. Sí, efectivamente. Cunha sacha ou co que sea, sabes? Sí, a ver si había pedras para ir acumulando e despois vendelas. Entonces, a extracción que temos é enorme, porque as cifras son enormes, pero ainda así, o que non sabemos seguramente sea máis grande. Claro, é que imagínate, o punto ese dos nenos, porque eu iba a falar ahora tamén da figura dos nenos e das mulleres, nesa extracción, non? Que participaban activamente, sobre todo na selección do mineral despois e nos lavados estos. E moitas veces pois os nenos pequenos tamén, é que daquela época os nenos pequenos traballaban tamén. O sea, é dicir, no que fose. Además nunha situación que diximos que non había nada para que levar a boca para comer. É que tiña que ser. Efectivamente. Entonces, claro, as minas de wolframio supuxeron tal impacto no traballo na economía das zonas rurales que viña xente de toda Galicia. É dicir, se había unha mina en Pontevedra ou en Ourense, iba xente de todos lados, da Costa da Morte, de Lugo, de todos lados, porque para un sitio onde hai un traballo, sabes? Claro, además que eso reflejase en que había pueblos minúsculos que pasaron a ser pequenas ciudades, casi. Pequenas ciudades, exacto. Contaban bueno, eu vi varios documentales sobre este tema, non? Non que entrevistaban a xente, que esa xente xa hoxe en día estará morta, supoño. Son documentales dos 2000, e xa tería xente de 70 e pico de anos, imagínate. Claro. A xente dormían en cuadras, en fornos, en alpendres, incluso a xente da zona alquilaba as súas casas para dormir, o sea, alquilaba a súa casa. Compartían. Sí, efectivamente. Como dixías ti, isto implicou unha subida de población en pueblos tan pequeniños, de mini ciudades, entre comillas, vamos, ciudades non como as da hora, pero vamos, que supoñía a apertura de bares, salas de festas, cines, neses pueblos pequenos, sabes? Había unhas cifras aí de cantos bares se abriron nesa época. Sí. Non sei onde fora. Non me acordo, pero creo que dixía, imagínate, que na zona esa onde estaban as minas e os barracóns, que abriran 7 bares. Que eso naquela época é unha locura. Pero que
eu escuitara unha loucura máis grande ainda, que é nun puebliño que hai no Bierzo, que tiña unha das minas máis grandes, que abriran 77 bares. 77 bares. 77? No pueblo, xa. No pueblo. Claro, eu falaba solo da zona da mina. Claro, É dicir, sí. Claro, das bares na mina, sabes? É que, claro, ao final pensamos agora no bar de ir a beber, pero tamén darían de comer. Sí, era como fondas, non? Claro. Entón a xente necesitaba, iban a traballar e despois necesitaban comer e todo. Claro, nesta situación, non, digamos, como comentaba antes, aumentou muitísimo a prostitución. Claro, viña xente de todos lados, homes, a gran maioría, e as mulleres non había traballo e moitas pues, dedicabanse á prostitución. Contaban neses documentales que había xente incluso facendo cola para ter relacións debaixo das viñas despois de traballar. Despois incluso contaban que facían barracóns adrede solo para eso. O sea, imagínanos a situación, vale? Os whisky clubs. Os whisky clubs. Non, sin ser clubs, eran directamente Xa. facemos un lugar para isto. Era para sacarlle ferro ao asunto, Iván. No, ferro non, wolframio vamos a sacar. Que é máis duro. Como ti comentabas, a xente con poucos recursos ou que non podían traballar na mina, a veces intentaban facer a batalla polo seu lado. É dicir, pois iban coas súas hachas, non, como decías ti, co que tiñan, e con carretillos iban tirando quitando os escombros para ver se encontraban un filón de wolframio, por mínimo que fose. Claro, que eu falaba das cifras antes, así un pouco, porque non podemos saber a mortalidade que tuvo real por culpa de eso, porque había moita xente que era totalmente sin control, digamos, non? Claro. Sin unha empresa ou sin contrato ou sin nada, entonces tampouco podemos sabelo. Efectivamente, que moita xente contaba incluso que, claro, imagínate, esta xente que iba gas hachas cavando para baixo, sabes? Que incluso morrera moita xente por colapsar a terra dos laterales. Claro. Porque claro, non son estructuras pensadas para eso, non son profesionales, evidentemente, das minas. Outra xente morría directamente afogada dentro da mina, porque recordemos que as minas, canto máis gas para baixo, subterránea sobre todo, menos oxígeno vas a ir tendo. E co paso do tempo... De aí que tamén outro chiste do Simpson era que levaban o canario, que é unha realidade. Cierto. Levaban un canario porque teñen os pulmóns pequeniños. Se morreu que canario primeiro, pirata. Exacto. Aí hai un problema, lárgate. E despois a outra vertiente de todo isto tamén era, como recordemos, o régimen franquista, todo o tema da alianza nazi e todo isto. Entón nas minas alianza non beligerante, nas minas, moitas minas, sobre todo a de Casaio, foron empleados para traballar presos políticos, vale? Na mina de Casaio, como dixo, a empresa daquela época que explotaba a mina era a Alemania nazi, era unha empresa directamente nazi. Entón funcionou entre o 42 e o 44 o destacamento penal, que era un instrumento usado polo régimen franquista para utilizar prisioneiros de guerra para os traballos. Prisioneiros de guerra, basicamente, os republicanos, non? Os comunistas, o que era. Sí. Polo que incluso había barracóns enormes directamente para que dormiran ali os presos. A mina esta de Casaio era prácticamente unha zona de traballo de castigo, non? Para presos. Moita xente, incluso falaba xente do pueblo que sí que traballaba ali, tiña que traballar cos presos que traían eles, non? Falaba que era xente con moitísima formación e que agradecía estar con eles para compartir a súa cultura. Claro, estamos falando de xente que non salía do pueblo na puta vida, e igual viñan presos de Carabanchel ou así, que eran profesores, xente de cultura, científicos do bando republicano, e entonces para a xente do pueblo eso era unha pasada, poder compartir tempo con esa xente, sabes? Sí, é como que isto estáme recordando dúas cousas, unha que xa falamos aquí e outra que non, que son os teatros ambulantes que tiña Lorca, que eso era a barraca, non? A barraca, que era increíble para a xente, e outra é que xa falamos aquí con Icía, non sei se te acordas, cando iban o franquismo tuvo como unhas escuelas nas que iban a pueblos pequenos e enseñabanlle a tocar a pandereta, a cantar, e cousas así. Eso que era, claro, unha festa para a xente que vai compartindo unha cultura, claro. Agora, para nós é
nós estamos falando aquí nunha radio, que nos podes escutar en calquer momento, pero en esas épocas sería unha cousa increíble, claro. En esas épocas o de un palo era realmente un palo que era o que tiñas para xogar. As torneras de feito é Literal un pau. un pau. Entonces, nesta mina é moi interesante polo tema dos presos, evidentemente, é porque a raíz deso pasaron muchas cosas. Claro, había presos que conseguían escapar e ían ao monte, outros escapaban directamente porque xa tiñan contactos ca guerrilla de León, vale, para escapar e entrar a loitar nela, ou incluso para intentar sabotear as minas desde dentro. Moitos eran pois infiltrados da guerrilla que xa estaban dentro da mina para intentar sabotear este tema, non? É que é moi interesante porque, retomando o caso inglés, unha das maneiras que tuvo para ganar terreno, digamos, foi apoiar a este tipo de guerrillas, tanto económica como como se di, estratégica, no, quero dicir, sí, bueno, estratégicamente tamén. Logísticamente. A palabra era logísticamente. Efectivo. Entonces, bueno, pues cando viron que os ingleses ya se axudaban, claro, houve moitísimos motíns pensando que, pues, bueno, se nos axudan eles, Franco está aliado cos nazis, ao mellor podemos recuperar o territorio e poñer fora o nacionalcatolicismo, que é o franquismo. Exactamente. Pois falaban que na mina de Casallo, no 45, había unha historia moi mítica no cal a guerrilla chegou a mina porque perseguía a unha muller que delatara a uns compañeiros. Unha muller que era da guerrilla, supostamente, que delatou uns compañeiros e que remataran ejecutando, non? Porque se enamorara dun guardia civil ela, básicamente. Entonces, a raíz de esto hubo un combate de la hostia, parece ser. A guerrilla conseguira parar un camión, vale, roubárano e chegaron hasta a mina para tomar a mina inteira, parece ser. Ali buscaron por toda a mina buscando a esta muller, non? Colleron todas as armas que encontraron e intentaban que aparecese a muller para facerlle un xuízo público ali mismo, diante de todos os empleados da mina. Non sei se eso se pode chamar xuízo. Xa me entendedes co eufemismo de xuízo. Pero a muller nunca apareceu, vale? Pero os da guerrilla tomaran o economato, o que existía a fonda, non? Que tiñan os bares e todo eso. Deronlle a comida a todos os obreiros, como que liberaron a mina, non? E remontaron cantando internacional. Para que vexades os que se montaban na mina, vale? Que un elemento dos economatos que acabas de dicir ti, e venme ahora un flashazo, que hai unha obra de teatro dun autor coruñés, que agora non me acordo, hai dous, non me acordo agora cal é, sinto, xa o compartirei de outra maneira, na que falaba da fábrica de tabacos de aquí da Coruña. A fábrica de tabacos daba un sueldo ás súas traballadoras, sobre todo eran mulleres, e despois o mismo propietario tiña o economato. Entonces, o sueldo que lles daba, por un lado, recollía yo polo outro. Era unha economía que sempre acababa na mesma man. É como cando che dan cando traballas en Inditex, danche descuento. Sí, exacto. E ti sigues comprando aí, entonces estás nun círculo vicioso que non podían salir, digamos. No, pero teño aquí uns datos, tío. Así, porque había tempo que non daba algún dato. Encontrei que había en total de wolframio registradas 90 minas. 90 minas que se sepa. Quer decir, que aparecen en documentos. 90 explotacións, digamos. Sí. Con 10.000 traballadores. Joder. En total nelas. Eso as que se saben, pero calcúlase para que vexades a magnitud que tuvo que ter o extraperlo, que en total, con todos os métodos, tuvo que haber uns 21.747 operarios sacando wolframio en esas épocas. É que, claro, nesta era un paxaro. Sí, pasou un paxaro. Pasou unha sombra e Ivón acaba de ver. Coño. Bueno, fixendo porque ti mirastes tamén, Sí. Nesta situación que explicou Vítor de extraperlo, tensións políticas, tensións militares, non? Corrupción. Sí.
Claro, a represión franquista era brutal, moitas veces. Contaba a xente que tiña moitísima medo os guardias civiles que moitas veces estaban ali controlando a mina, vale? Sí. Claro, para intentar controlar o contrabando, sobre todo. Sobre todo nas noites, cando a xente salía a intentar pillar o que pudera, non? Aí... Sí. Evidentemente, ainda que a explotación era de empresas, a xente intentaba facer os trapicheos debido á fame que había, vale? A xente contaba que guardaba wolfram dentro dos dobles fondos de socos, por exemplo, de madeira que tiña as bases, nos mangos dos sachos, sabes, facían como cun ferro quente, facían un furado a madeira e aí metía no mango do sacho metía o mineral, non? Imaginemos a picaresca era brutal e a xente intentaba, pues, sobrevivir, basicamente. Sí, a verdade que sí. Bueno, estou aquí mirando unha cousiña porque, bueno, quedanos 10 minutiños aí. Hai unha película que me acordo de vela xa hai uns anos con miña nai, que está moi ben, a verdade, porque ves un pouquiño todo este mundo, así queredes saber un pouco máis e non poñervos aquí en datología tal. Datos aí... Pois a verdad que está moi ben, que é Lobos Sucios, que basicamente é sí, unha mina no que se ve eso, a vida cotidiana que tiñan aí extraendo, no que tamén hai reflejo desas persoas que iban obligados, efectivamente, presos políticos basicamente, onde se ve tamén un intento de sabotar, porque obviamente ten que haber unha tensión máis, é o sabotaje que se planea para por fastidiar o tema da extracción de wolframio. E tamén hai representación do extraperlo, que hai unha frase dunha das protagonistas que di por que van a ir a traballar a mina ter que aguantar os nazis cando podo vender no extraperlo por máis cartos e sin ter que inmiscuirme con eles. Exactamente. Que a base a partir de... O único problema é que se che pillan a represión podría ser brutal, non? Sí. Temos casos de que, bueno, a represión era matarche. Matarche, sí, va. Era, o sea, como, podía ser menos que eso? Sí, pero... Dependendo da gravedade do extraperlo. É que isto volve a ser como mínimo pegaban unha paliza que... Si vían que era pouca cousa, claro, pues, igual levabas unha paliza brutal, pero... Pero tamén é que, claro, a xente que facía extraperlo mellor tamén tiña contacto cos guardias civiles. Eso é verdad. Entonces era, de novo, algo que beneficiaba a todos. E moitas veces non só co guardia... ou non cos guardias civiles, senón cos que explotaban, ca xente que traballaba na empresa, que explotaban, ¿no? É que quero dicir, o franquismo sabía que había extraperlo, pero a eles mismos interesaba que seguira vendo. É que basicamente o único que conseguían con eso era que seguira crecendo a demanda, que seguiran aumentando os precios. Exacto. Entonces todo correcto. Para eles era perfecto. Antes de acabar, podemos facer tamén un paralelismo ca nosa zona, ca zona da Costa da Morte, porque Víctor estuvo buscando información. Claro, é o único que vou a dicir agora, sobre as minas que desconocía eu totalmente. As minas de wolframio que había literalmente a menos de 1 kilómetro da túa casa. É que eu sabía das minas que hai en Xaviña, concretamente no Campo do Turco, que porque miña abuela vivía que eu sabía que había unha mina no Campo do Turco, pero non sabía que fora de wolframio. Sí que vale, parece ser. Eu sabía que era de wolframio porque, claro, como dixo, vivía nada a 2 minutos a pé. Entonces sempre pasaba por ali cando era pequeno para ir á playa. Entonces, pues, sabía da súa existencia. O conto é que non sabía que había outra máis dentro do Concello, concretamente cerca de Brañas Verdes. Brañas Verdes, efectivamente. Un sitio que, bueno, en estes momentos é conocido porque é a Aldea Madeira. Os restos da Aldea Madeira. Sí, os restos da Aldea Madeira, pois, supuestamente, en esa zona había outra. O caso é porque encontramos un libro sobre a arquitectura de Camariñas, por exemplo. Fui na búsqueda de estas minas, porque tiña que haber algún tipo de documento no que se dixera que tal. Non existe. Non hai ningún documento, nada. Nada de nada. Cando digo nada é nada, Eso fainos pensar de que realmente a explotación ou foi por unha concesión moi pequena de alguén, ou literalmente foi a peña que dixo, hostia, hai un filón aquí, vamos a sacar wolframio. A miña teoría é que
eses terrenos pertenecían a unha persona bastante importante, porque además, bueno, non vamos a dicir nombres porque No, por si acaso. por si acaso, bueno, xa está afinado totalmente, pero bueno, ten descendientes. Esa persona tiña vínculos moi estreitos con Madrid Co régimen, non? e co régimen, posiblemente pois fora quen intercedera para, de algún modo, permitir ese tipo de De explotación. explotacións. Ora, non o podemos afirmar porque, eso, non hai ningún tipo de registro, non hai ningún documento que vincule nin a esa persona coas explotacións, nin siquiera registros da propia explotación. Claro. Outro exemplo máis de saber a magnitud que tuvo a explotación do wolframio en Galicia é imposible porque hai Moitas miles, veces xa non hai nin registro claro, de eso. hai, A ver, estos son cábalas, pero intentando usar a lógica, non? E hilando, seguramente, pois, igual era unha concesión pequena a esa persona e dicirlle, mira, sí, podes facer o que queres Claro. nese terreno, xa está. Máis que unha empresa, como falamos antes, que había en San Fins ou en Monteneme ou en na de Casallo, non? De Ourense. claro, Tamén, buscando todo isto, tamén Víctor hipotetizaba que igual esa mina era dos... Porque despois desta fiebre inicial da Segunda Guerra Mundial hubo outra fiebre nos 50 ca Guerra de Corea, vale? claro, porque os americanos, os estadounidenses dixeron, mira, os alemáns fixeron isto e que No, nós tamén va. ibelles ben. Entón, nos anos 50 houve un repunte do wolframio, pero polo visto, no. Estas minas Eran da época da Segunda Guerra Mundial, creo. sí, Entonces isto lévanos, claro, a... Evidentemente, en Galicia, con esta Guerra de Corea nos 50, hubo outro repunte de wolframio, como ti dis, e despois deso, literalmente, abandonouse todo. Despois da implicación que tuvo as minas, de todo o que explicamos, imaginadevos que de repente, tal como veu ese boom, desapareceu. Acrecentou máis a pobreza, acrecentou máis o abandono desas zonas. E basicamente, pois, algúns levarono crudo, levarono como sempre, non? pero se te fijas, quero dicir, non creo que sea coincidencia que xusto cando se acaba, digamos, no 54 que se acabe, ou no 55 Sí, que se acabe tal, aproximadamente. xusto é cando se dá a emigración masiva Exactamente. a Sudamérica e a Suiza. Sí, é certo eso. Sí, é que basicamente eu creo que a sociedade gallega estaba, bueno, tomou ca pobreza que xa tiñan. O wolframio foi como, bueno, un sustento temporal, non digamos. Sí. Unha ola que se surfeou e despois esa ola rompeu, desapareceu e quedou en nada. Quedou en total calma todo. Entón aí a xente foi cando pues, se pirou a intentar. É que seguramente houve xente que conseguiu cartos durante o wolframio o suficientes como para pagarse un viaxe billetes, ¿no? a Venezuela ou a Cuba ou o que sea e despois formar a Claro, súa moita vida. xente dicía o que falábamos antes, que algúns fixeron ser ricos poderes, non? Os intermediarios, os empresarios Hai das cousas que non explotacións. cambian, hai cousas que non cambian. Pero a xente que lle chegaba as migajas, nos documentales diciendo, ¿no? Nas entrevistas diciendo que eles ricos nunca quedaran. O sea, que foi unha oportunidade para poder comer, ter un sustento, non? Que daquela época non había absolutamente nada, ese era o problema, pero que ricos non quedaran. Que a fiebre e os precios astronómicos serviulles moi ben, basicamente, os que mandaban, máis que, como sempre, máis que a xente do pueblo. Claro. No, imaginaste que trouxemos aquí un argentino a falar. Imaginaste que o seu abuelo traballara nunha Hostia, pues terei que preguntar, nunha mina de tal, e que fora así como despois marchou pa... Pues era de Pontevedra, creo. Pudo traballar na de... Cuidado aí, Vila de Cruces. cíclico aquí ao noso programa, Habría que... sempre volvendo. Como la llegada. Oh, Cíclico. para... Quedan os 2 minutitos. 2 minutiños. Pois nada, recordarvos a todos que estamos en Estrelados na Estratosfera no 103.4 de Quack FM, que despois nos podedes encontrar na app de Quack e no seu radioco, e despois do directo quedará sempre o programa en YouTube, en Spotify e en iVoox. E podedes encontrarnos nas redes sociales de Instagram
Instagram. TikTok, Instagram. Mi gente Instagram, como día Abraham Mateo. Bueno, Víctor, foi un placer bucear contigo pola historia de Galicia, que como sempre moi sufrida. Sí, pero sempre está como no... Sempre está na pomada, ves? Sí, é unha cousa. Estamos aquí así nunha zona que diste, bueno, como que non estás no centro de nada, pero ao final todo Eres pasa o eje por de aquí. Non para ben, pero eres o eje de todo. Bueno, a ver, ao final posicionámonos tamén cos ingleses, non? E eran os buenos. Eran, non? Bueno, non sei. Nada sei. Hai buenos e malos? Nada. Creo que non. Pues nada, un placer haber compartido contigo 57 minutiños de radio y nos vemos para la siguiente. Un saludo a todos nuestros ointes. Espero que os gustara de novo acompañarnos flotando polo espacio. Un saludo a todos. Sí, solo por dar o último dato así. Dalle. Ahora, para que vexades a picaresca que tiña a xente de Galicia, había veces que o precio de Portugal era máis alto. O que facían era pasar a frontera para vender ali. E cando subía aquí, facían o mismo. Pasaban os de Portugal, pasaban os de aquí. E con este detiño así gracioso, xa nos podemos despedir. Un placer, como sempre, compartir este tempo contigo, Iván. E nada, agradecido a todos os que nos escuitades. Difundid a palabra que nos escuita máis. Chámalle burro cabalo, podríase decir. Ese é o último que explicaste. Un abrazo a todos.